A praia sonense do Cruceiro, en pleno casco urbano da vila, é un dos 3 areais en Galicia nos que a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático decidiu instalar, a modo de experiencia piloto, un refuxio inclusivo, coa finalidade de mellorar a accesibilidade e o benestar das persoas con problemas de mobilidade ante situacións meteorolóxicas adversas, especialmente durante episodios de altas temperaturas. Esta mañá a conselleira xunto co alcalde Luís Soujo visitaban a estrutura, totalmente sostible e integrada na paisaxe. Segundo Ángeles Vázquez, a zona contribuirá a crear espazos públicos máis inclusivos, sostibles e confortables, ademais de reforzar os criterios de calidade e accesibilidade asociados a distintivos ambientais como o da bandeira azul e a bandeira verde. Dende que temos as competencias neste ano, o ano 2026, levamos dados un total de 1.800 autorizacións, pero dende a Xunta de Galicia, dende a Consellería, analizamos todo este tipo de autorizacións e percatábamonos que faltaba algo. E iso algo que faltaba eran os refuxios inclusivos e os refuxios accesibles. Estamos nun momento de vagas de calor e, polo tanto, pois precisamos ter un espacio para resgardarnos. E ese espacio, pois, teno xa por todo son. Pero non podía ser un espacio sin máis, ten que ser un espacio para persoas como Tiago ou persoas que nun momento determinado pois a súa accesibilidade custalle máis e teñen direito a disfrutar, a estar. O refuxio conta con accesos libres de barreiras arquitectónicas, espazos amplos para persoas usuarias de cadeira de rodas, sinalización táctil e visual adaptada, zonas de descanso accesibles, elementos que favorecen a orientación e a seguridade. O proxecto no seu total conta cun orzamento duns 85.000 euros e intégrase no marco da Lei de Xestión e Ordenación Integrada do Litoral de Galicia, LOXILGA. Ademais da do Cruceiro do Porto do Son, instalaránse tamén estas estruturas climáticas sostibles nas praias da Ladeira en Baiona e na da Area en Viveiro.